O arte é moito máis que entretenemento. Cando pensamos en arte, temos que visualizar unha ferramenta potentísima de desenvolvemento integral e global de todo o noso alumnado. E por qué? Pois fundamentalmente por tres razóns. A primeira, porque o arte vai a ser unha vía maravillosa de expresión emocional e tamén de autoconhecemento por parte dos nosos nenos e nenas. Non poderíamos imaginar ou non deberíamos imaginar unha escola sin arte. Unha escola sin arte en todas as súas expresións. Da igual que pensemos en pintura, en música, en danza. Pensade que o arte é unha vía maravillosa para que o noso alumnado exprese como se sinte, como ve o mundo e como lle gustaría velo. Creo que tamén é importante que lle demos esa oportunidade. Ademais, o arte é unha oportunidade de explorar o noso propio mundo interior, de desenvolver esa intelixencia emocional da que tanto se fala e de que moitas veces carecemos de ferramentas para poder traballalo na aula. O arte pode ser unha vía maravillosa para fomentar a autoestima do noso alumnado e a confianza en si mesmos e en si mesmas. Este é un motivo poderoso, verdade? Pero o segundo tamén o é. Por qué? Porque o arte é unha fonte inagotable de creatividade, de pensamento diverxente, de darlles ao noso alumnado a oportunidade de que poidan ver e interpretar o mundo de distintas formas, de que poidan desenvolver esa capacidade de solución creativa aos problemas que tanta falta lle fai á sociedade e ao planeta en xeral. Como pretendemos que os nenos de hoxe sexan adultos de mañá con capacidade de liderazgo, de toma de decisións, de asumir riscos, de pensamento diverxente, de solución creativa a distintos problemas, si dende as idades máis temperás non lles damos a oportunidade de que desenvolvan todas estas habilidades? Sen lugar a dúbidas, o arte ten que ser unha desas vías imprescindibles e incuestionables para que os nosos nenos e nenas de hoxe sexan esas persoas creativas, enfocadas en solucións e cunha capacidade ilimitada de recursos que fagan do mundo un lugar mellor. E en terceiro e último lugar, por que o arte? Porque é un vehículo maravilloso para traballar a empatía, para traballar a conexión, para traballar o coñecemento do mundo e para traballar ese respeto entre culturas. O arte é unha linguaxe universal que nos une a todos os seres humanos e non deberíamos de esquecer nunca o importantísimo e o poderoso que é ter na escola esta mirada artística que de alguna forma deixará unha pegada imborrable nos nenos e nenas que hoxe enchen as nosas escolas e que teñen o reto importante de asumir o liderazgo do mundo e da sociedade que merecemos dentro duns poucos anos. Que sociedade queremos? Entón temos que ir á escola que queremos hoxe. As aulas de hoxe conformarán o futuro do mañá. É por iso que o arte é unha ventana aberta á alma humana. Que podemos facer na escola máis fermoso e máis importante que cultivar almas libres, bondadosas, creativas, cheas de talentos e que, sobre todo, se miren con amabilidade, que se coñezan, que se queiran e que fagan do mundo un lugar mellor.